Tras un mes de xuño de verán, chegou xullo coas súas nubes e claros e menos días de praia. E agora agosto parece que non entra pisando forte en canto a temperatura se refire, pero alo menos non se iniciará con choivas. Hoxe nas rúas son moitos os que pedían máis sol e calor pro verán pontevedrés. Revolto, un junio fantástico e isto pois vai así regular. Pois vamos a ver, o que foi o mellor do verán xa pasou, ahora prácticamente o tempo parece que refresca un pouquiño, pero bueno, está ben. Bueno, é un pouco malo, pero non sei, como sempre, é Galicia, o sea, está tampouco nada novo. Estamos acostumados a isto, Sí, ¿no? estamos acostumados a isto. Sí, bueno, aunque no falla el turismo, aunque haya un tiempo regular, ya sabes que a Galicia tienes que venir con una toalla y con un paraguas. Pero realmente, hombre, si está bueno la gente, sí, claro, se lleva mejor idea. Sí. Ademais, por moitos motivos, para axudar a hostelería e, como non, para que o tempo acompañe nas festas que aínda quedan por diante. Pois que mellorara un pouquiño, por o ben da hostelería e por o ben de todos. Tivemos un xunio fantástico e agora, se aguantar un pouquiño o mes de agosto, podíamos sacar unha tempada boa, senón vai ser regular. Xente sabes que hai, pero falta un pouquiño de chicha, un pouquiño máis de calor. Pero que é mellor é para o Albariño, polo menos para as festas, ou hasta finales de agosto, pero sí, a ver. Bueno, pois que veña moi bo porque son as festas da peregrina e a menos poder disfrutar ben delas, non? E despois temos a Feira Franca para completar, entón, que mellor que un bo tempo. Que esté, mira, un poquito mejor de lo que está hoy. Para la gente, porque vienen las fiestas de la peregrina y viene todo, y que esté bueno, que no llueva y que la gente se porte bien. Pese a isto, son moitos os que están encantados coa temperatura que temos nestes días nas Rías Baixas. De momento bien, hoy bien. Sí, sí. Hace calor, pues está bien. Muy bien, estupendo. A 18, 17 grados, muy bien. Bueno, llevo sin ver llover meses, así que no está mal. Queda por diante moito verán. Agardamos, polo ben de todos, que as temperaturas ascendan, que o sol chegue para quedarse e que poidamos desfrutar moitos días máis das preciosas praias que posuímos nas Rías Baixas.